Laura Cervela, de 27 anos de idade, resultaba morta nun accidente que ocurría nesta pasada madrugada, ao fío das 4:30. En primeiro momento, parece que se pelexou moitísimo para tentar de salvarlle a vida, pero foi absolutamente imposible. Laura, de 27 anos, resultaba ferida grave esta madrugada despois de sufrir un accidente de circulación ao saírse da vía o seu vehículo na zona do río Liñares. Segundo a Central de Emerxencias 112, o accidente ocurría sobre as 3:47 da madrugada na Estrada Nacional 640, no lugar que están vendo vostedes, cando a muller saía da súa vía co coche e colisionaba contra un poste de formigón. Ao lugar do suceso desplazábase unha dotación de bombeiros e membros do Grumir de a Estrada con un equipo de escarcelación que, nun primeiro momento, pensouse que a xove estaba atrapada no vehículo. Finalmente, os equipos sanitarios puideron sacar a muller, pero, finalmente tamén, despois de ser trasladada ao Hospital Clínico Universitario de Santiago, nunha unidade ambulancia medicalizada, ingresaba de pronóstico grave e esta madrugada falecía. Tamén hai que salientar que o 112 solicitaba a presencia de técnicos de Fenosa na zona, xa que a colisión dañaba un poste de formigón no que colgaban varios cables. Esta mesma tarde dirixíamonos ata o lugar para coñecer precisamente da man da propietaria do restaurante Río Liñares, xustamente, que estaba ao lado mesmo onde foi o accidente, algúns datos. Cando nos baixamos, sentimos un estrono moi forte arriba, baixamos e o coche estaba ali xunto ao poste, todo esmagullado, e había unha chica dentro que ao principio non sabíamos quen era, despois sí, se soupo quen era. A chica estaba con vida dentro e ao ratiño chegou a ambulancia e xa a levaron. O coche víaselle un golpe moi forte e, claro, nada se podía facer.